Eu fago a personaxe de Fran, o fillo da familia Galdón. Pois eu interpreto a Silvia Galdón, é a filla de Mauro e de Irene. É unha familia de grandes empresarios, cunha fundación o seu nome, coa que fan labores sociais. É un tipo idealista, ten un proxecto humanitario que é a Auga Seca, o que dá título a esta serie. Humilde, pero un tipo estudiado, un tipo que ten ese afán tamén por axudar a xente. E as cousas van empezar a torcerse. Auga Seca estreia esta sexta-feira na RTP1.